Pois mire, iba a facer 23 anos e entonces foi cando fui a Mancha con meu tío, entón anduve en ele un mes ca roda, que aquelo era un sacrificio andar ca roda, e despois ao mes dixo, hostia, isto non pode ser, ganei para unha bicicleta, e despois que a bicicleta o que andaba en 3 horas andaba un 20 minutos, e despois aquilo xa, hostia, xa era unha alegría da hostia, era isto xa... Vou dar, non? Piscouna. Cando chegaba o afilador, que me conocían as mulleres, tocaba o pito, ali a mellor había ali mensajeros distas que non sei que tal, a mellor dicíalle, pagaballe 4 ou 5 pesetas, dice, en tal plaza está el afilador, que é o mellor afilador de todos e tal. Bueno, as mulleres tocaban o pito, facían rir máis que la bosta, bailaban, que tocaban ali. Parou, sigo.